A Xunta convoca para mañá a mesa de diálogo de Tennessee xusto no mesmo día no que a CIGA tiña previsto retomar as mobilizacións. Dende a Central Nacionalista pidenlle ao goberno galego que asuma o liderado das negociacións. Que tal, saudos? A CIGA recoñece que acode a cita de mañá con poucas expectativas. Dentro duns minutos falamos do conflicto laboral de Tennessee. Agora os titulares. Baixan os casos de coronavirus. Na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés quedan hoxe 1214, na de Santiago e o Barbanza sitúanse nos 948. As mariscadoras da P de Carril paran de traballar ata marzo. Toman a decisión ante a negativa do patrón maior de trasladar á Xunta a petición de modificación do plan de explotación. A Sala do Penal do Tribunal Supremo confirma a pena de prisión permanente revisable pro Chicle. Resolve así o recurso de casación presentado pola súa abogada contra a sentenza. Xa está aquí o Black Friday e os pequenos negocios ven nesta data unha oportunidade para activar as vendas nun ano tan atípico como este 2020. Se non hai sorpresa, a Senra poderá acoller o Ribadumia Cádiz da Copa do Rei. A directiva do club ribadumiense quedou cun bo sabor de boca. A curva de contagios continúa descendendo, aínda que a un ritmo moi lento. Na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés contabilízanse hoxe 1214 positivos, 4 menos que onte. Así todo, nas últimas horas rexistráronse 61 altas médicas e, polo tanto, a cifra real de novos contagios é de 57. En canto ás hospitalizacións, esta área sanitaria mantén a 60 pacientes ingresados. Deles, 53 atópanse en planta, 46 no Hospital Montecelo, 5 no do Salnés e 2 no Quirón Salud Domínguez de Pontevedra. Aínda que as hospitalizacións en planta diminúen, non acontece o mesmo na UCI. Actualmente son 7 as persoas que evolucionan na unidade de coidados críticos. Por concellos, Pontevedra rexistra hoxe un gran descenso. A Boavila confirmou 334 positivos, 11 menos que onte. Pola súa banda en Poio confirmanse 59 casos activos, 3 menos que na xornada anterior. No Salnés, o municipio de Sanxenxo conta hoxe con 81 contaxios e Cambados con 74. Vila García é o único lugar onde aumentan, pasando de 73 a 79. Por último, o Grove confirma 50 casos activos e Vilanova permanece estable nos 32. A pesar do descenso de hoxe, Pontevedra rexistra actualmente a maior incidencia acumulada da COVID das 7 grandes cidades de Galicia, un feito que foi valorado hoxe polo goberno local. A concelleira Carme da Silva cree que esta situación é a demostración de que non se están facendo ben as cousas e que as medidas implantadas pola Xunta non están a funcionar. Entendemos que as medidas que está adoptando a Xunta de Galiza ao respecto da situación epidemiolóxica en Galiza en xeral están poñendo de manifesto que non se resolve o problema. E que dependen un pouco do azar. O que non vamos a consentir é que se lle achaque o comportamento dos cidadáns, nin o comportamento dos pontevedreses e pontevedresas que demostraron que son moi responsáveis no seu funcionamento, porque, como explica o conselleiro, que a mesma sociedade fose tan enormemente responsable na primeira onda, cando Pontevedra era área sanitaria cos mellores datos de Galiza, e agora de repente os pontevedreses non son responsáveis e fai que se teñan eses datos. Desde logo non vamos a consentir que se lle achaque o comportamento dos cidadáns. E o número de casos activos na área sanitaria de Santiago e o Barbanza volve a baixar. Hoxe o número total de positivos sitúase nos 948, 14 menos que na xornada donte. A maioría destas persoas presenta síntomas leves e atópanse en illamento domiciliario baixo seguimento dos sanitarios. O número de pacientes ingresados é de 40, dos que 7 deles permanecen en unidades de críticos. Nas últimas 24 horas confirmáronse ademais 48 novos contaxios e deronse tamén un total de 77 novas altas. Por concellos, a situación máis preocupante segue a ser Ribeira, aínda que a evolución parece máis positiva ao descender por segundo día consecutivo os novos contaxios. A incidencia acumulada nos últimos 14 días rebaixas agora aos 271, o que fai pensar que se desbotará o seu peche perimetral, unha medida que as autoridades sanitarias mesmo chegaron a barallar. Coas portas pechadas e cos ingresos caendo en picado, os hostaleiros tratan de adaptarse ás medidas da Xunta de Galicia. Moitos aseguran que o servizo a domicilio e a recollida en local non son rendibles, pero polo de agora é a súa única opción de traballo.
Dende que a Xunta de Galicia tomou a decisión de pechar os locais de hostalería, esta é a imaxe que máis se repite na nosa comunidade. Os restaurantes e as cafeterías tratan de sobrevivir a pesar de todas as pedras que atopan no camiño, pero todos coinciden en que co servizo a domicilio e coa recollida en local non cobren todos os gastos. Es complicado porque va todo muy despacio. La gente no sabe muy bien lo que tienes porque esto no se ha pillado de un día para otro, ¿no? Entonces, es como un poco darnos a ver de lo que podemos ofrecer. Nos enfocamos más bien con las comidas porque en cafés no quitamos los que deberíamos de quitar. Nos hemos lanzado muchos al takeaway y al delivery y todo esto, entonces claro, la oferta es mucho más amplia, el abanico se hace un poco más pequeño. Pero, vamos, yo estoy fácil facturando este mes, no voy a llegar al 10% del año pasado. Ante as medidas implantadas pola Xunta de Galicia, a grande parte dos establecementos pontevedreses decidiron pechar as súas portas. Así e todos que permanecen abertos fan no adaptando os seus servizos. El envío a domicilio es nuevo, nosotros lo estamos haciendo, hemos adaptado una bici con una caja para poder llevar a casa y dar ese servicio, porque es eso, al final, si la gente no puede venir a buscarlo, lo llevamos. Pero claro, de un día para otro, es decir, tienes que comprar todo el packaging que necesitas, que no sabes muy bien por dónde tirar, que tienes que desembolsar una cantidad de dinero importante y tampoco sabemos para cuánto tiempo. Adaptarse a esta nova situación é a única maneira de conseguir manter viva esta imaxe, xa que as perdas económicas aumentan cada día. Ahora mismo, al día de hoy, pues llevábamos un 41% de pérdidas. As perdas son tremendas, as perdas son un 90% da facturación normal de calquer día, porque de café non se vive. A xente non pode entrar no bar, non pode consumir aquí, estamos prácticamente como estar pechados ou incluso peor. Las pérdidas son brutales porque es el año perdido. Date cuenta que la primera cuarentena hasta ahora, pues el tiempo que pudimos abrir, con aforos, con mayores gastos, o sea, a pérdida son 8 meses, 9, perdiendo dinero cada mes. O apoio de todos os pontevedreses e a confianza que depositan neste sector é o que lle sigue dando forza aos hostaleiros para manter abertas as portas dos seus establecementos. Pero, sen dúbida, a única maneira de sobrevivir a esta pandemia é que todos poñan da súa parte. Tienen que cerrar 3 meses, que nos cierren, a quien haga falta, por el bien común, pero que echen un cable, que echen una mano y que no sea al cuello. Novidades no conflito laboral da Conserveira Tenes e coincidindo co anuncio da CIGA de que se retomaban as movilizacións, a Xunta convoca para mañá mesmo a mesa de diálogo. A Central Nacionalista acode a cita con poucas expectativas. Din non entender como o goberno galego non asume o liderado das negociacións e se deixa mangonear polo bufete de abogados de Escandia, a empresa romanesa á que pertence a Factoría Meca. Despois de varias semanas en apenas movementos, a Xunta convocou para mañá a mesa de diálogo para desbloquear o conflito laboral da Conserveira Tennessee. A chamada do goberno galego coincide no tempo co anuncio da CIGA de que se retomaban as movilizacións. Tiñamos convocado para mañá precisamente de 5 a 8 da tarde, pero tamén temos convocado para o resto da semana. É a casualidade que nos acaba de chamar ahora a Xunta de Galiza, donde nos convoca precisamente para mañá a 1:30 a mesa de diálogo, non? A xuntanza de mañá a CIGA acode con poucas expectativas. Eu non espero, evidentemente, non espero moito, porque se despois de 7 meses que levamos do concurso, de 15 días de paz social para chegar a acordo, bueno, pois sería un logro que efectivamente nun día pois chegar a un acordo, non? O celebraríamos, pero de verdad que non vou con moitas esperanzas. O Sindicato Nacionalista acudirá ao encontro para reclamarlle á Xunta que asuma o liderado das negociacións. Nós facemos un chamamento á Xunta de Galiza que eles teñen que empezar a poñerse ao frente destas negociacións e desbloquear o conflito, porque non deixan de ser 145 postos de traballo nunha comarca castigada polo desemprego en un sector que evidentemente é un sector esencial, como foi demostrado nesta pandemia. Porque o problema, explica Rosa Buín, está no bufete de abogados contratado por Escandia, empresa romanesa que pertence a Conserveira Meca. Asegura que non teñen vontade de desbloquear o conflito. Desde Rumanía, evidentemente, a eles non lle importa nada o conflito que pode haber aquí na Galiza, non lle importa os postos de traballo, non lle importa a salvación da empresa, pero sí, os garrigues están facendo un papel
como despacho de asesoramento de Escandia, que nos está levando a que isto poida, bueno, pues quedar en simple liquidación da propia empresa, non? Por iso, paso que pase, na reunión de mañá, a CIG advirte de que levarán a cabo as súas vindeiras movilizacións ás portas deste bufete, como principais responsables da difusa situación que está a vivir a conserveira asentada no Grove. Onde as cousas tamén andan revoltas en Carril, as mariscadoras de AP decidiron parar a súa actividade ata marzo. Fano para que o produto se recupere ante a negativa do patrón maior carrilexo de trasladar á Xunta a petición de modificación do plan de explotación, que permitiría o cese da actividade. Mesmo estudan levar a Xunta aos tribunais. Cunha petición de modificación do plan de explotación sen resolver polo bloqueo da confraría, os mariscadores carrilexos toman medidas. Ante a escaseza de produto e o seu reducido tamaño, decidiron parar a súa actividade ata marzo. Nós decidimos a directiva que íbamos a facer unha asamblea para que a xente decida se verdadeiramente quere traballar ou non quere traballar, debido ao escaso produto que hai e a gran cantidade de marisco pequeno que hai, que ese vai a ser para o ano que ven. Entón, a asamblea tuvemos a asamblea xeral da agrupación, tuvemos o martes, este martes, e decidiuse non solicitar días de extracción. Asegura que a xente está moi concienciada en facer este parón para que se recupere o marisco. Lamenta que o patrón maior siga facendo dos xordos e non dea traslada á Xunta da petición da agrupación de mariscadores para cesar a actividade. Eu entendo que a Consellería debía de obrar de oficio e pedirlle ou ben a cofradía que envíe a documentación ou ela actuar de oficio porque a documentación se lle envía a agrupación. Anuncian ademais que puxeron o tema en mans dun abogado e amósanse dispostos a levar a Xunta aos tribunais. Tamén decidimos o martes pois poñer isto en mans dun abogado, por si fixera falta facer un contencioso contra a Consellería ou contra a cofradía ou contra o que nos diga o abogado, porque nós enviamos un recurso de alzada. Van para las 7 días, 8 días, e ainda non obtuvemos resposta dese recurso de alzada. Entón, a vía administrativa está agotada, prácticamente. O novo contexto que se enfrontan sen apenas axudas deixa nunha posición moi complicada os mariscadores, máis aínda tendo en conta que no medio deste parón cadra a campaña de Nadal. Ir en na campaña de Navidad para ingresar 1.000 euros ou 1.000 e pouco euros e despois non poder ir a traballar en enero, en febrero, e ainda encima estropear o marisco pequeno, pois para nós entendemos que non sería factible. Porque en condicións normais a campaña do Nadal traduciríase nuns 2.500 euros por mariscador. Este mediodía facíase pública a decisión da Sala do Penal do Tribunal Supremo sobre o recurso presentado pola avogada do Chicle contra a sentenza emitida no seu día polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que o condenaba a prisión permanente revisable. O Alto Tribunal confirmou esa sentenza, polo que o autor da morte de Diana Kerr non evitará a pena de prisión permanente revisable. Era unha das últimas balas que lle quedaban ao Chicle para eludir a prisión permanente revisable. A súa abogada presentara un recurso de casación contra a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que viña a confirmar a ditada anteriormente por un tribunal do xurado da Audiencia Provincial da Coruña. Pero a solicitude obtivo rexeitamento unánime da Sala do Penal do Tribunal Supremo. O fallo avala a condena contra o autor da morte da moza madrileña, ao entender que se acomoda a gravidade e perversidade dos feitos, tratando de ocultar un delito previo contra a liberdade sexual da vítima, tendo ademais a convicción de que foi este o móvil que o levou a realizar o secuestro de Diana Kerr e posteriormente a asasinala, para evitar así ser delatado polo que fixera. A Sala tamén confirmou outra pena de 4 anos e un día de prisión por un delito de detención ilegal e outro de agresión sexual en concurso medial. Nos dous delitos apreciou ademais a circunstancia atenuante analóxica de confesión. A Sala bota por terra tamén outra das estratexias da defensa do Chicle, ao considerar que o xurado adoptou o seu veredito no seu día baseándose nas probas practicadas no xuízo, sen estar influído polos medios de comunicación que informaron sobre o desenvolvemento do mesmo. Os ladróns non descansan nin co toque de queda. Esta noite a policía detivo en Vilagarcía un home que tentaba roubar con forza nun establecemento da cidade. O suceso tivo lugar ás 12:30 desta noite cando un veciño alertou a policía ao ver o sospeitoso agochado diante dun establecemento entre as cadeiras amontoadas da terraza. Cando chegaron os axentes atoparon o presunto ladrón cunha chave de parafusos en cada man. Ademais, a fiestra do establecemento estaba rota. Na inspección a policía tamén requisou o home unhas tesoiras. O detido tiña xa antecedentes policiais e foi conducido a dependencias da Policía Nacional para formular a correspondente denuncia.
En Vilagarcía, por certo, a policía local tamén identificou e denunciou a 8 persoas que estaban tomando café en grupo ás portas dun establecemento na Rúa da Baldosa. Os denunciados estaban xuntos baixo o toldo do mesmo bar. Este non é un caso illado na vila, onde a policía local xa denunciou a outros establecementos e os seus clientes por casos semellantes. Dende o Concello apelan de novo á responsabilidade individual e colectiva para loitar contra a pandemia. De seguido falamos de como afronta o comercio local o Black Friday. Moitos negocios veno como unha oportunidade para tentar salvar a campaña nun contexto tan difícil como actual. Tamén estaremos no campo da Senra, porque se nada se torce, o Ribadumia enfrontarase ao Cádiz nesas instalacións, nese histórico encontro copeiro. Os técnicos da Federación Española de Fútbol xa revisaron ese campo e a directiva do clube quedou moi contenta con esa visita. Estamos de volta agora mesmo aquí nas Novas do Día. Aquí estamos, nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. O comercio local afronta con necesidades o Black Friday. Os pequenos negocios ven nesta data unha oportunidade para activar as súas vendas. Nalgúns establecementos, os descontos estarán dispoñibles ao longo de toda a fin de semana. O Black Friday afiánzase na nosa comunidade. A campaña de vendas estadounidense chegou ao noso país a través da internet, pero na actualidade case todos os pequenos negocios súmanse a esta iniciativa e rebaixan os seus produtos o último venres de novembro. Este ano, e dada a situación actual, o Black Friday preséntase como unha gran oportunidade para o comercio local. Pues bueno, con unha necesidade imperiosa de vender, ¿no? Porque estamos pasando un momento moi complicado. Entón, pois, creemos que, bueno, que vai a ser unha maneira a ver se a xente se anima de vir, aínda que, bueno, estamos dándonos conta de que a xente non nos está deixando de lado, sino que está, bueno, intentando mercar aquí no comercio local. Que pasa que cas prohibicións e con todas estas restriccións, pois, bueno, costa máis arrancar, ¿no? Cada establecemento aplica os seus propios descontos, chegando en algúns casos a metade de prezo. Bueno, pois eu penso que hasta un 50% incluso podes atopar en algún tipo de establecementos. A verdade é que os descontos son importantes e, bueno, sobre todo mirando de cara ás fechas de Nadal, que incluso xa non é nos descontos, sino as devolucións, que ás veces, pois, bueno, non se podían facer pois con tanto tempo. Sin embargo, este ano sí que estamos notando e sí que estamos vendo que a xente permite facer as devolucións incluso pasadas as épocas de Nadal. Os pequenos comercios súmanse a esta campaña para facer fronte aos descontos da internet. Dende Zona Aberta sinalan todas as vantaxes que supoñen para os clientes mercar no comercio local. Hombre, primeiro porque o asesoramento é completamente diferente, quero decir, é un trato moito máis personalizado. Despois tes o produto xa na propia tenda, levas o produto no momento que o compras, e despois, bueno, estás axudando a economía local. Evidentemente, eso é importantísimo. Non só beneficia o comerciante, sino evidentemente se beneficia toda a economía local. Moitos negocios comenzaron xa rebaixas este luns e ampliarán as ofertas ao longo de toda a fin de semana. Os comerciantes lembran que os seus comercios son seguros. Agardan que os clientes se animen e acadar así unhas cifras importantes de vendas. E falando de comercio local, Rianxo xa conta cunha plataforma de venda local online. Trátase de mercarrianxo.gal. Na iniciativa posta en marcha pola Asociación Rianxeira de Empresarios, en colaboración co Concello, participan máis de 20 tendas que aglutinan a distintos microsectores como son a moda, decoración e fogar, electrodomésticos, informática, xoguetes ou librarías, entre outros. Calquera produto que se merque nas distintas tendas conta con posibilidade de entrega a domicilio ou con recollida no propio establecemento. Un dos atractivos desta iniciativa é o reparto local, que conta con prazos de entrega moi reducidos, podendo chegar a entregarse ata no propio día, así como tamén a posibilidade de pedido multitenda que permitirá mercar en varias tendas do municipio e pagar nun único envío. Dentro da plataforma tamén existe unha sección de empresas que funciona como un escaparate onde calquera que acceda a mercarrianxo.gal pode ver toda a información actualizada relativa a unha empresa cun formulario de contacto directo.
É rematado o prazo de presentación de solicitudes, un total de 241 empresas e autónomos solicitaron as axudas do PEL Reactiva convocadas polo Concello de Boiro grazas ao financiamento da Deputación da Coruña. Estas achegas teñen como obxectivo axudar a combater a crise económica e social provocada pola COVID-19. As solicitudes presentadas serán agora avaliadas atendendo a diversos criterios de valoración establecidos nas bases iguais para todos os concellos da provincia. Aquelas empresas ou autónomos que resulten beneficiados da subvención deberán presentar a documentación xustificativa como data máxima o vindeiro 31 de marzo. E Boiro dará formación a un total de 100 mulleres dentro do Plan Integral de Emprego Boiro Emprega. O Concello recibiu unha subvención para desenvolver este ambicioso programa durante o exercicio 2020-2021. Por segundo ano consecutivo, o Concello de Boiro porá en marcha o programa Boiro Emprega. Este ano a proposta estará destinada exclusivamente a mulleres, que deberán estar en situación de desemprego e inscritas como demandantes de emprego. A oferta de prazas ascende a un total de 100. Entre a oferta formativa figuran turismo, administración e xestión ou industria alimentaria de producción e envasado. Cando ano pasado foi de forma xeral para homes e mulleres, este ano vai dirixido solamente a mulleres. A razón fundamental é que queremos que vaya un pouco enfocado no tema. Aquí, como sabedes, como todos sabemos, temos unha industria moi importante que é conserveira, por exemplo, transformación de produtos do mar. Entonces, un dos eixos aos que vai dirixidos este tipo de formación é para eso, non? Para a xestión da industria alimentaria, produción, envasado, pero tamén temos outro eixo para completar, para ter máis posibilidades de inserción laboral, vai dirixido tamén para o turismo. Dende o Concello destacaron a alta porcentaxe de inserción laboral acadada durante o pasado ano, de preto dun 70%. A valoración que sacamos do primeiro programa foi moi positiva, e non é que o digamos nós, que non o teñen que dicir son os propios alumnos e alumnas que participaron no anterior programa, que saliron moi contentos, e de feito creo que temos así de memoria, un 60% dos alumnos que emprenderon o programa, que comenzaron, están traballando xa. É dicir, que este tipo de formación que nos levamos a cabo desde o Concello ten un moi bo resultado de inserción laboral, que é, de feito, o noso obxectivo fundamental. O prazo de inscripción no programa xa está aberto. Para máis información e inscripcións, as interesadas poden consultar a páxina web do Concello, www.boiro.gal. Cambiamos de asunto. O Concello de Pontevedra valorou hoxe o plan de saneamento da ría presentado pola Xunta de Galicia. Un plan que, segundo o goberno local, inclúe obras que xa están prácticamente executadas. Máis dunha década perdida para o saneamento en Pontevedra e máis dunha década perdida no saneamento da ría de Pontevedra. Así definimos Carme da Silva o plan de saneamento da ría presentado pola Xunta de Galicia. Unha das propostas recollidas neste documento é o colector do Gafos, un proxecto que foi asumido en 2015 polo Concello de Pontevedra, despois de que a Administración Autonómica considerase en 2011 que esta non era unha obra prioritaria. Agora o goberno local recrimina a Xunta que inclúa este colector no plan de saneamento da ría cando xa está prácticamente rematado. A Xunta determina que o colector que o Concello xa executou é unha das propostas prioritarias para executar no plan de saneamento. Nen sequera teñen coñecemento cando elaboran o plan e cando nos presentan hai uns días que ese colector xa está executado. Outro dos puntos conflitivos deste plan de saneamento da ría ten que ver co colector que vai de Cocheiras a Edar de Praceres. Segundo o goberno local, neste tramo hai un problema de bombeo debido a unhas obras realizadas pola Xunta. Nas obras elaboradas na autovía de Marín, no nudo, cando se fixo o nudo, se provocou un problema no colector que vai de Cocheras a Edar porque disminuíron o diámetro do tubo. É un tubo de 1200, no tramo que cambiaron pasaron a 1000 e iso produce un estrangulamento e que o bombeo de Cocheras non poda funcionar correctamente.
Están advertidos dende o ano 2011 que as obras da Xunta provocaron ese problema e agora nos veñen como consecuencia deste profundo estudio do sistema da ría de Pontevedra a decir que hai que arranxar ese colector. Sábeno desde o 2011. A pesar de que a Xunta recoñeceu que o sistema de separativa de pluviais e fecais funciona ben no Concello de Pontevedra, no orzamento de 2021 incluíse unha partida de 518.000 euros para a súa xestión. O Goberno local espera que este diñeiro sexa investido en reparar o problema de cocheiras. Queremos pensar que detrás de xestión pluviais Pontevedra realmente o que está é resolver ese problema que, como non queren recoñecer públicamente que as súas obras provocaron ese problema, porque, curiosamente, en todo o estudo non se fai ningunha referencia a que haxa ese problema no colector de cocheras, pois non querer recoñecer públicamente que foron as obras das Xuntas que provocaron ese problema, que detrás dunha partida que se chame xestión de pluviales, realmente o que este sexa resolver ese problema. Tras esta análise, o Concello de Pontevedra decidiu emitir á Xunta un informe no que se insta a Administración Autonómica a aclarar os prazos de todos os proxectos recollidos no plan, así como tamén pedir que se refagan os cálculos e as súas previsións. E falando de saneamento, a Deputación da Coruña financiará o proxecto de mellora da rede de saneamento en Valdexería, na parroquia de Serrés, no Concello de Muros. A actuación, que xa saiu a licitación, conta cun orzamento duns 176.000 euros, dos que máis dun 90% irán financiados a través do Plan Único de Concellos do propio organismo provincial. Con esta obra búscase dar solución a un problema existente na zona de Valdexería, onde non existe unha rede separativa das augas fecais e pluviais. A actuación prevé a instalación de novas tubaxes de saneamento, pozos de rexistro e a construción dun colector. O prazo para a execución dos traballos será de 6 meses. O último día para que as empresas presenten as súas ofertas será o vindeiro 9 de decembro. O Náutico de Boiro vende ampliar a súa concesión ata o 2055. A autorización de Porto supón un punto de inflexión para o funcionamento do club que xa se plantexa investimentos a longo prazo. Entre eles, a construción dunha nova sede e o incremento das prazas de atraque. Hai tan só 7 anos que o Club Náutico de Boiro comezou a súa andadura. Sen embargo, neste breve espazo de tempo xa son moitos os obxectivos alcanzados. O último, a ampliación da concesión de 30 a 42 anos. Que o Náutico Boiro ahora pasa a súa concesión a partir deste mes, a súa concesión de 30 anos a pasa a 42 anos. Fixemos unha ampliación especial de concesión que nos fai ter moito optimismo de futuro. Lógicamente, ter 42 anos de concesión de explotación das instalacións, isto requiere xa pensar con outras intencións de miras de futuro. Esta boa nova plantexa importantes retos para a directiva do club cun ambicioso plan de futuro, entre eles a ampliación dos atraques, a mellora dos accesos ou a construción dunha nova sede social. Proxectos que virán complementar a Mariña Seca inaugurada este verán, unha superficie de 8.000 metros cadrados na que as embarcacións de recreo dispoñen de todos os servizos necesarios para hibernar. Deste xeito, o club avanza cara a consecución doutro dos seus principais obxectivos, desestacionalizar o turismo e ofrecer servizos aos usuarios durante todo o ano. Tamén facendo este inverno cursos de vela para nenos e adultos, os cursos de vela que facemos os fin de semana, é unha actividade máis, que facendo de inverno tamén nos reactiva moito o que son as actividades dentro do porto, e aparte, se agora a Marina Seca empeza a traballar tamén do inverno, isto nos dá desatenecer a zona, o sea, que non seamos un club de verán, que tamén teñamos actividade do inverno e demos servicios tamén en inverno, que eu creo que é moi importante, porque moi poucos náuticos en Galicia están facendo o que estamos facendo nós en ese aspecto. Como xa lles avanzábamos, hai un intre, se non hai sorpresa, a Senra poderá acoller o Ribadumia Cádiz da Copa do Rei. A directiva do club ribadumiense quedou con bo sabor de boca tras a visita dos técnicos da Federación Española de Fútbol. Canda eles acudiu a cita o presidente da Federación Galega de Fútbol, Rafael Louzán, e varios directivos do conxunto aurinegro. Viñeron a avaliar se as instalacións cumprían cos requisitos precisos para poder enfrontarse a un equipo de primeira división que, ademais, vai ser retransmitido por televisión. A Senra precisaría tan só dunhas pequenas melloras para poder celebrar o encontro copeiro. Sería preciso mellorar un chisco a iluminación
do que se encargaría o Concello de Ribadumia. O resto de demandas poderíanse resolver sen maior complicación, como sería a creación dunha sala COVID, outra para posibles controis antidopaxe e tamén unha sala para acoller a prensa. O histórico Ribadumia-Cádiz vaise disputar o vindeiro 17 de decembro, en principio ás 7 da tarde, aínda coa incógnita de se a Senra poderá acoller ou non público nas súas gradas. Bueno, pois nada, estaremos atentos a ver se finalmente pode acudir o público a ese estadio da Senra. Máis cousas. Outes acolle entre hoxe e mañá o Congreso a Cultura do Marisqueo na ría de Muros Noia. Trátase do primeiro paso para a elaboración dunha candidatura para a súa declaración como Patrimonio Inmaterial por parte da UNESCO. Séculos de tradición avalan a importancia do marisqueo na ría de Muros Noia non só como unha parte singular da súa forma de vida, senón tamén pola enorme relevancia socioeconómica desta actividade para toda a comarca. Destacados expertos na materia e profesionais do mundo do mar expoñen estes días en Outes as características máis singulares do marisqueo que o converten nun riquísimo patrimonio inmaterial. Fai nesta ría en concreto, pois é un exemplo e un modelo que une a tradición máis antigua e máis inveterada, non, de aquilo que nos fixo seres humanos, coa modernidade tamén, unha das modernidades máis propias do noso mundo, non, como foi ou como está sendo a transformación do medio natural sin estropealo demasiado ou o menos posible para sacar un beneficio e facelo sostible, non? E iso é moi complicado. Bueno, pois iso é algo que a sociedade tradicional, eminentemente capitaneada fundamentalmente por mulleres, non, que guardaron o saber facer, non, das cousas, é o que está acontecendo nesta ría, e iso parecenos que é un patrimonio da humanidade. Precisamente un dos obxectivos deste simposio, que terá continuidade mañá, é dar os primeiros pasos para a elaboración dunha candidatura sólida coa que solicitará a UNESCO a declaración de Patrimonio Inmaterial da Humanidade. É un proxecto no que queremos candidatar pois a cultura do marisqueo na nosa ría a patrimonio para que sexa recoñecido como patrimonio inmaterial por parte da UNESCO, patrimonio inmaterial da humanidade. Neste proxecto estamos implicados todos os concellos da ría e as cofradías tamén da nosa ría, un total de 9 institucións. E dentro deste proxecto, bueno, pois este é case unha primeira actividade así pública, aberta, e o que se pretende é, de alguma maneira, bueno, pois dar a coñecer con achegas tamén científicas a importancia, a raigame histórica, cultural que ten esta actividade marisqueira pois en concellos como Outes ou na nosa ría, non? Comeza aquí un longo e complexo camiño de cara a conseguir a tan ansiada declaración, obxectivo que os seus promotores estiman que podería ser unha realidade nun prazo aproximado de ano e medio. A crise da COVID obriga a Deputación de Pontevedra a adaptar os programas culturais dos vindeiros meses. A primeira en facelo é a iniciativa Prendendo Butacas, un espectáculo teatral que se adapta agora ao formato virtual. Non imos apagar as luces, cambiamos Prendendo Butacas por Prendendo Butacas na casa. Así, as compañías que participan van gravar as súas funcións e facilitarán a Deputación esas grabacións que nos poñeremos en marcha nun programa no Nadal, colgando e emitindo en streaming as representacións desde a nosa páxina web. Dentro das propostas culturais, a Deputación de Pontevedra presentou hoxe a iniciativa Pontevedra Plató de Cinema, unha liña específica de apoio ao sector cultural no que a institución provincial vai patrocinar 4 producións. Trátase de Nación, de Margarida Ledo, 9 fugas, de Fon Cortizo, Negro Púrpura, da produtora Illa Bufarda e, por último, de Volvendo o Golpe, do director Carlos Pampín. Deste xeito, a Deputación quere seguir impulsando a cultura feita en Galicia e, máis en concreto, na provincia de Pontevedra. E o Museo de Pontevedra convertese dende hoxe no escaparate do Debut 2020, o proxecto no que o alumnado da SDEMGA mostra cada ano os seus deseños. Nesta ocasión non haberá a tradicional pasarela, pero os traballos estarán expostos no 6º edificio. Pensamos en lanzar un formato pois que fora debut, non? Pero que sabíamos que non podía selo como tal.
E dai surgiu, bueno, pois esa idea, non? Debut 2020, edición limitada. Debut é unha festa, e sempre foi unha festa de despedida, un final e un comenzo para os estudiantes. Tamén é un espectáculo, é unha cita anual arredor do mestrado de Deseño e Dirección Creativa en Moda. E desde que o poixemos en pé xa fai anos, da man das primeiras coleccións de Esdenga, de algún xeito é como un rito de tránsito, non? Na que procuramos e intentamos facilitar o paso ao mundo profesional. O alumnado da Esdenga tivo que facer fronte este ano a un gran reto, facer todos estes deseños en plena pandemia. Nesta ocasión, os seus traballos destacan pola multitude de capas e volumes en todos os traxes. Todos os que pasen polo Museo de Pontevedra poderán gozar da creatividade de 11 creadores e creadoras, entre eles Sabela Juncal, Mireia Bruguera ou Javier Cuervo. A exposición estará disponible no 6º edificio ata o día 13 de decembro. Deste xeito, poñémolo punto final por hoxe, as novas do día aquí en Canal Rías Baixas. Mañá estaremos aquí, no mesmo sitio, á mesma hora.